O Hórreo é unha das construccións máis características da paisaxe rural de Galicia, que só falta no leste de Ourense e sueste de Lugo. Ideado para secar e conservar o gran, está montado sobre uns pés que o protexen da humidade da terra, e ten uns tornarratos que dificultan o acceso dos roedores ao froito que dentro del se garda. Inicialmente deberon de ser feitos como grandes cestos, e por iso un dos seus nomes é canastro. Pero xa no século XIII aparecen hórreos nas ilustracións do Códice das Cantigas de Santa María. O nome que parece máis extendido é o de canastro, que evoca que na orixe os hórreos deberon de ser uns grandes cestos, como aínda se conservan algúns, pero que por seren de vergas trenzadas, son pouco duradeiros e acabaron facéndose de pedra. Esta denominación representa case un 30% dos 274 puntos estudados en Galicia, e é característica das provincias de Ourense e Pontevedra. A variante canasto é de Rivadavia e do Pereiro da Guiar en Ourense, de Castro de Rei en Lugo e de Moaña, Cobres e Figueirido en Pontevedra. A segunda denominación máis frecuente co 21% é a de cabazo, coas variantes cabaceiro, cabaceira e cabeceiro. Cabazo é da zona oriental de Lugo, de Ribadeo e Mondoñedo a Suarna e Pedrafita, pero tamén de Bergantiños, de Mazaricos, Muxía, Laxe, Lavacolle e As Pontes. A variante cabaceiro é do centro de Galicia, sudoeste de Lugo, Carballedo, Oíncio, Paradela, Begonte e Monterroso, do norte de Ourense, Rivadavia, o Carballiño, Maside, Punxín, Amoeiro, o Irixo, Cea, Macede e a Peroxa, e do sueste de Pontevedra, Crecente. Mentres que no nordeste, Agolada, Rodeiro e na terra de Camba, dino en feminino, a cabaceira. Na Costa da Morte, dise tamén con seseo, cabaso, cabaseiro. Forma esta que tamén podemos oír na Franqueira, concello da Cañiza. E en Razo e en Santa Comba, dise simplemente cabás. En xeral, os hórreos galegos son de base rectangular, aínda que algúns canizos son de base circular. En a Fonsagrada son de base cadrada como en Asturias e outras partes de Europa. Mañá veremos máis nomes destes graneiros. Ben falado. O teléfono que se pode levar no peto chamámoslle móvil. Froito seco que é moi malo de abrir. Las. Es como sabes. Cando na cidade din que gardan algo como ouro en pano, os labregos din que o gardan como o millo da semente. O millo que se garda para sementar é un valor estratégico porque é o que asegura que a familia, o ano que ven, poida seguir tendo pan. Pola contra, na aldea, a riqueza maior é ter millo vello no canastro, porque iso significa que un ten recursos. A expresión utilízase mesmo no xogo, o que vai de primeiro con moita distancia pode permitirse o luxo de perder algunha man, porque segue indo de primeiro. Canastro é o nome dos hórreos, como viron, en boa parte da metade sur de Galicia. No centro de Galicia un canastro é un cesto, por iso en Vilalba din, se queres ter bo canastro, corta os vimbios en marzo. Por esa parte de Galicia os hórreos chamanlle cabaceiros, por iso din, abril chovedeiro, encho cabaceiro. É moi bonito que se saiba, tamén polos nomes que lle damos aos hórreos, de que parte de Galicia somos. Adoro.